Dase conta das reunións tidas con outras organizacións políticas ao abeiro do pleno de investidura da nova corporación para o sábado 13/6 do 2015. Ata a reunión Partido Popular, bueno, non lle des lectura porque claro, non sabe meio saltamos. ata a reunión de Democracia Ourensana, máis se suma a proposta de coalición con Democracia Ourensana. Segundo punto sería darse conta do encontro aberto nos xardíns Padre Feijóo do día 3/6 do 2015. Terceiro punto, darse conta da... Pero subir na web tamén se engadiu para esta na orde do día da Asamblea a proposta que nos fixeron de coalición. A proposta se basaba na posible unificación entre Democracia Ourensana, PSOE e Ourense en Común. A maiores de esa proposta se nos presentou un documento con 5 elementos clave que se recollían na acta e aí se desglosaba máis. Está aí disponible, non sei se queredes facer algunha pregunta ou demais, ou máis ou menos se recolleu todo na acta. Foi unha reunión moi entretida e pouco máis temos que decir ao respecto. Martiño, queres pôr algo máis? Martiño Rabo. Bueno, eu asistín a, ainda que non era o grupo de apertura, pero como nos tocou a cada un do grupo de traballo institucional ir a unha reunión e tocou ir a esta, eu non so que levamos preparado, eles fixeron un argumento legislativo, un argumento político de por que deberíamos decir que sí a ese partido. No tema legal non vou a meter, porque bueno, está todo aí, pero viña a decir que se non... Si unha forza política non goberna, pois que a súa definición clara é que pinta o mono no Concello, que non fai nada. Entón, por eso era necesario pois ter alcaldía. E iso fundamentaban en unha reforma da lei de régimen local e demais. E depois, na análise política, eles presentaron varios puntos programáticos dicindo que coincidían un pouco cos nosos. Como sabedes, Democracia Ourensana ten 25 puntos no seu programa e nos levábamos analizados para esa reunión esos 25 puntos en relación cos nosos e a verdade é que modificaron cousas nesta proposta de coalición que nos mandaron con respecto ao seu programa, pero que había moitas cousas que non coincidían. Non vou entrar aquí a analizar porque podedes velo vos, pero algunhas cousas tan sinxelas como a reforma fiscal, a reducción do 20% do IBI, nos apelamos a unha reforma fiscal progresiva que non sexa lineal, por lo tanto, se non estamos de acordo. No tema do Plan Xeral de Ordenación Municipal, eles paraban en orixe un novo plan, nos estamos en aforrar e en facer unha modificación do que se hai, unha nova exposición pública e demais, por lo tanto, que non dá lugar. De todos modos, o que lle dixemos tamén nesa reunión era que nos habíamos aprobado un documento, un código de bo goberno, que non chegaríamos a ninguna coalición con ningún partido, por as razóns que aparecen no código de bo goberno, pero que trasladaríamos esta proposta á Asamblea e no caso de que pues sería a Asamblea a que decidira, e creo que é o momento. A pregunta é: alguén quere que se lle responda a Democracia Ourensana de forma positiva nesta proposta de tripartito? Nada, de cada recursos seguimos. Segundo punto, darse conta do encontro aberto nos xardíns Padre Feijóo do día 3/6 do 2015. Copia, perdón, Rubén, copia e pega non pega. O corta e pega, porque apuntarse no segundo, sí. E nada, acordamos no grupo de apertura convocar un encontro aberto ao estilo daquele outro que se fixer no Centro Cívico Colón, para dar a coñecer a xente nova como estaba todo o proceso e poder ter un debate así cara a cara con as persoas que estén interesadas en participar ou que teñan algún tipo de curiosidade.
E, bueno, eu creo que foi interesante todo o que se falou ali nos xardíns, e eu creo que temos que facer máis, quizás xa a volta do verán, pero houve moi pouquinha xente de fora do Ourense Común, casi todos que estábamos xa tiñamos, xa que non cubrimos ese objetivo, non? De dar a coñecer a máis persoas. Non sei, quizás a nivel de comunicación temos que darlle máis difusión para que se coñeza ben a celebración dos encontros, facer unha cartelería específica, facer pegadas, ou, bueno, pues nada, aí é unha parte un pouco a analizar e a mellorar para seguir. Pero eu considero que sí que hai que seguir facendo cosas. Dase conta do estado da encomenda Converxencia proposta Salvemos Ourense en Común. Que se debía Apertura de... Alberto. ¿Cómo está? Alberto Bonilla. Sí. No, porque non se tratou Non se tratou. tamén, perdón. El proceso, eso está. Sería solicitude de valoración e propostas de cara ás próximas eleccións xerais. Isto era porque outro día comentábase na asamblea a necesidade de facer que se cadra unha asamblea monográfica sobre o posicionamento do Ourense en Común, tamén recollendo as inquedanzas que se lanzaban pola lista de correo no referido a Marea Galega ou a que posicionamento vai tomar o Ourense en Común de cara a outras institucións supramunicipais que van moito máis aló do Concello de Ourense. Se cadra non é o momento para falalo, pero está aí, como unha encomenda máis ou como un punto de encontro, non sei se alguén quere facer unha reflexión concreta ou se convoca unha asamblea monográfica para tratar. Se non é un momento de debate, hai moitas cousas importantes para que falar, pero justamente porque non é un momento de debate, eu creo que sí que hai que debatilo. A mí me parece ben se simplemente decidir se se fai unha asamblea monográfica sobre iso. Sexa, pero resultado que sexa, eu creo que hai que dedicarle tempo a esa reflexión. Hai tempos para isto. Alguén sabe? As palabras está María Alejandra. Bueno, en la asamblea que hubo en el Posío, cuando se redactó el documento, yo me fui al final, pero claro, yo cuando leí el documento redactado ya había una pendiente que ponía que sería una asamblea monográfica de urgencia para tratar, entonces claro, eso, si se aprobó en un documento hay que hacer la asamblea monográfica para tratar las relaciones que vamos a tener con los municipales. Si vamos a apoyar, si vamos a participar, si vamos a tener una iniciativa o lo que sea, pero hay que tratarlo, hay que hacer una asamblea para eso. Rita. No, pero en qué asamblea se aprobó? No, código de gobierno. Xardín, imposible. Ah, sí. Se aprobó todo el documento. A ver, eu, vaya, considero que só faltaría que nos metésemos co que temos que facer co traballo municipal, só faltaría que nos metésemos neso. Eu creo que non dá lugar a... Pero claro, se está aprobado, pois claro, xa non digo nada, pero creo que é un erro perder o tempo en eso. Creo que o que, en tal caso, a título persoal, as persoas que participan en Ourense en Común, pois sí que participarán nos proxectos que a partir de agora xurdan, que seguramente que o interesante sería que xurdise unha especie de frente, non? De varias forzas e de varias persoas sin militancia concreta, pero creo que Ourense en Común ten moitísimo traballo que non creo nin que sexamos capaces de facelo de cara a política municipal como para poñernos a pensar en eso. Bueno, creo que non é momento, pero tampouco considero que sea unha boa táctica ter siquiera perder o tempo neso. Teño o meu punto de vista, claro. Un apartado referido a, non foi así, non foi o caso, pero poderá ser dar o caso de que tiveramos votos suficientes como para entrar na Diputación. E non tiñamos nada no regulamento de como íamos a participar aí. Había propostas de
sí e de non. Entón, engadiuse unha disposición adicional que era a máxima brevidade posible realizar unha asamblea común para decidir o posicionamento do origen común en relación ás institucións supramunicipais. É a única referencia que hai. Vale, en concreto casi eso de la Diputación. No, esa se faría todo. Se fala de todas as supramunicipais. Bueno, Como que debatir eso, ya que ahora xa non é demasiado urgente porque non vamos a ter representación na Diputación e que eu creo que sí que hai que facelo igual cuanto antes porque, bueno, hai que tomar unha decisión, ¿sabes? E despois chega o verán e todos sabemos que pasa no verán en Ourense. O que temos agora entre mans a nivel do que nos chama a atención, que é o Concello a nivel municipal e colocamos esa asamblea para a posterior. Se os parece ben, e o movemos de coordinación e o encaixamos onde podamos. Primeiro punto, solicitude a Asamblea en Común do posicionamento, votación, pleno de investidura do 13 de 6 de 2015. Opción A, abstención. Opción B, voto Miguel Noval, de Ourense en Común. Opción C, voto outras organizacións. Código número 6.2 do Código de Boa Gobernanza. Reflexións sobre democracia radical a ter en conta. Enlace de todo. Punto 2.1. Exclusión. Decimos aí o 6.2 de Código de Boa Gobernanza para ter en conta e o texto de democracia radical era a reflexión que fixo outro día o compañero na Asamblea e o 6.2 no Código di no referido a esa opción C, voto a outras organizacións, o 6.2 do Código de Goberno de non será nesta deputado, Ourense en Común, abrirá un proceso para valorar, dar soporte a outra candidatura para que forme goberno, do cal non formará parte en ningún caso. As decisións a este respecto serán tomadas por parte dunha asamblea na que se valoren todas as opcións e opinións atendendo aos principios de participación, transparencia e horizontalidade. O funcionamento desta asamblea reserase polos regulamentos, protocolos e códigos electorais do Ourense. Entón, que é o momento para... Primeiro, a votación que se fai a primeira ten que ser por maioría absoluta. Se non se consigue, se fai unha segunda votación que por maioría absoluta. A segunda lista non se votada, pero a primeira é maioría absoluta obligatoria. No, que sí, pero era simplemente esa pregunta. Seguimos comentándolo en el grupo de trabajo de mediación. Que sea como sea, hay que hacer un documento específico para controlar, a ver cómo, para reflejar el proceso de la toma de decisiones de los representantes de Ourense en Común de cara a políticas exteriores. Entonces casi era conveniente, una vez que se elabore ese documento, según cómo se elabore, o introducirlo, o meterlo como enmienda o algo. Porque hablarlo ahora no tiene sentido, porque si no tenemos, sí, bueno, pues, lo del sábado tendremos que solucionarlo como sea, pero no tiene sentido si creemos y llegamos a la conclusión de que necesitamos hacer un protocolo de decisiones específico para esos temas, que no, porque una cosa es lo que nosotros proponemos en esta asamblea, que va a misa, pero otra cosa son propuestas que nos llegan externas sobre las que tenemos que posicionarnos. En este caso, ahora mismo, son los concejales que tienen que posicionarse con su voto y hay que hacer algo, abstenerse o votar a favor o votar en contra. Entonces, eso necesita un protocolo específico. Entonces, yo creo que la reflexión, o bien como enmienda en ese documento, o bien si el equipo redactor lo incluye como sea, pero no sería un tema que deberíamos de tratar hoy. Probablemente os plenos son unha vez un mes e é de forma ordinaria. Creo que non haberá tantísimas decisións tan rápidas, que non se podan facer pois todo decisións colectivas que se podan, todo. Haberá, imagino que algunha, pero non haberá tantísimas, Ao final, o pleno é unha vez o mes e espero que esta asamblea se poda reunir con unha certa seguridade. Ademais diso, para que se vean, falta como unha opción previa a A e a C, que é a posibilidade de que Ourense en Común renuncie á alcaldía. O primeiro que fai o secretario do Concello é preguntar a cada cabeza de lista si se presenta como alcalde, e o cabeza de lista, neste caso Miguel, pode dicir que non, despois me preguntan a mí, despois me preguntan a Martiño, a todos os da lista, si nos presentamos alcalde, se renunciamos todos. O sea, ese é un plazo previo, había que tomar unha decisión aí, renunciamos ou non renunciamos, e despois falar das opcións A e C, entendo, non? Porque si, e bueno, e da B segundo si renunciamos ou non. Porque se quedamos claro.
Martín? Si, eu simplemente no tema da reflexión sobre o texto de Paco era porque algo que comentabas outro día e era que imaginademos que tras someter a decisión da Asamblea esta resuelve unha votación que un 65% está en contra e un 30% está a favor, ¿no? E entón quedabas tú aí que a decisión mayoritaria sería que o grupo municipal votara en contra e a decisión democrática era 2 en contra e un voto a favor. É dicir, que o voto non se xa uniforme lo que sale de aquí, ¿no? Ese é un pouco... El texto viene, o sea, que se trata una democracia, si se decide una democracia pura, o sea, Sí, sí. que los votos de los representantes en común sean el reflejo de la Asamblea y de lo que nos manda el pueblo. Simplemente era para hacerlo en contra, para reflexión de hoxe. Non é o proceso, ou se vota. Esto, o si lo debatemos ahora, podemos tener en cuenta, y si no, no podemos tener en cuenta ahora. No, pero quero decir, si imaginademos que sae da Asamblea dos que estamos aquí, o 70% ou o 65% di que nos temos que abster e hai un 35% que di que hai que votar a nivel do bar. A decisión polo noso protocolo sería os tres nos abstemos. Hasta que aprobemos outra cousa. A proposta del sería 2 votan absteñen e 1 votan a nivel do bar. Pero isto non o debatemos, Claro. entón non o temos en conta. Claro, é unha proposta que ten un calado bastante importante para debatirla con tempo, Carlos, pensala ben. Claro. Claro, yo creo que ese documento hay que hacerlo, de cómo se toman esas decisiones. Claro, otra cosa es si estamos a favor o en contra de él, porque esto será otro tema, ¿no? Pero esto hay que debatirlo primero y aprobarlo y después ya lo utilizamos, pero si no estamos aquí... Vale, pues a ver, entón vamos a... Esto mandamos a encomienda para un punto de mediación que enmende o protocolo de convención e isto xa non o consideramos para ahora. Y falamos los niños. Vale. Podemos más con un solo de feito máis despois alguma destas. ¿Alguna otra persona que...? Se queredes decir algo sobre a renuncia á alcaldía? Tengo unha pregunta sobre o que decía Leni. O sea, podes renuncias a presentar e despois na votación Podes votas. votas, pero Sí. tens que votar. Sí, Ou sí. te abstes ou votas por alguén. ¿No? Sí. Vale, vale. Sí. Vale. Algo moi claro. Eu creo que por riba de nós estamos as persoas que votaron no Ourense en Común. E na idea da votación Ourense en Común estaba que Ourense en Común estuvera na alcaldía, por cual non me ten moito sentido a renuncia. Nada máis. O problema, eu entendo o teu punto de vista, me parece moi coherente, pero visto as grandes xornadas estratégicas que se poden dar o sábado e as grandes tolemias, creo que valorar a posibilidade de renunciar nos pode aforrar moitos sustos, porque hai unha variable independente aí moi forte que tiene varios planes e non sabemos que pode executar. Vamos a ver, lo de sobra. Pois aí este que decimos mal. Abriches a ver. Yo también creo que renunciar a la alcaldía, pues no me parece, me da igual, pero vamos a tener que dar muchas explicaciones como nos presentamos a una elección, no queremos alcaldía. Creo que a opción de abstención nos libera de todo o tema. Non temos que dar explicacións se vamos ou non vamos á alcaldía ante os que nos votaron, pensando que fóramos, e nos evitamos o problema de componendas como outro, porque é imposible as componendas por demais se nós nos estemos, porque se nós nos damos os nosos votos, algún cabrón centro por aí nos pode apuntar e nos mete no lío, o cual, se nós nos alejamos de todos os posibles líos que se arreglen os demais. No de renuncia, o sea, valorades a todas as opinións para que despois simplemente pasemos a votar. Digo, porque senón vamos a abrir outra quenda despois para absterse, para votar Miguel, vale, que cada un dé a súa reflexión. Eu desto daría unha palabra ou dúas e xa está. É dicir, a renuncia ou non renuncia é moi... Por eso, 1 minuto e medio. Pero dúas palabras e xa está, e poder decidir eso e despois, porque para mí unha votación está, ten que ver coa outra. Primeiro temos que decir se renunciamos ou non e despois decidir a outro. Pero en isto, o sea, con dúas palabras está feito, porque non hai máis. Igual
Temos agora a Arcadio. Alguén máis vai querer falar? Porque estaría ben que, senón... Si cierra el Está pechado. Vale. Emilio é o último a falar. Arcadio, por favor. Sí, eu votaría por os nosos candidatos, es decir, non renunciaría a alcaldía para non ter que na segunda votación absterse ou votar a renunciación. Pero eu te acabo de preguntar, se votas por ti, es decir, claro, pero si renuncias, entón despois tens que votar, e só che quedan dúas opcións, ou absterte ou votar a outros. Non entendi. Claro. Non a única votación. Vale, non sei se estou entendendo. Eu presentarei para non ter que votar por outros ou non votar, es decir, vota por nós. E se os demais nos votan para ser alcaldes, pois temos o goberno. É o que pasa. Marcos, nas escalas. Mavi? Sí, bueno, un pouco que engadiendo a eso, a mí non me parece de recibo renunciar, só vería se houvese alguna alternativa que quixéramos apoiar, pero como non é o caso, por lo menos eso a mí me parece, creo que nos debemos presentar e nos debemos votar ademais, porque absterte para qué? Non, vámonos a votar. Extrañaríame moito que xuntaran os outros 11 votos como para levar a alcaldía. O sea, non é só que nos votara Jácome, non. Porque aí non chegan 11 votos, tería que ser 14 votos. O sea, que eso raya casi imposible. E se se dera o caso? Pois modo, pois agachamos. Que problema? Tenga a palabra, Paco. La mía decae, ya está todo dicho. Antía? Eu concordo con que o de a renuncia sería bastante difícil de explicar de cara á ciudadanía e para nós mesmos, o sea, temos medo a algo non habernos presentado esta historia, isto habría que haberlo pensado antes de meternos, porque se resulta que o 24 de maio hubiéramos sacado maioría absoluta, que pasa? Que renunciamos tamén, porque se temos medo a gobernar. Me parece bastante perigoso o de renunciar co argumento de ter medo a que o argallante teña un as na manga, porque se empezamos esta historia tendo medo e estando superitados ao que outros podan facer con nós, pois mal empezamos. Entón, estamos aquí, presentémonos e votémonos. Javier? Sí, bueno, no. Está todo dito. Solo que tiene que decir todo dito. Por último, Emilio. Como que dixo. Sí, eu me poño aquí para que hacemos. Non, e despois votarnos o fora. Eu creo que dúas caras. Vamos a consenso, non? Eu fago a proposta de polo que escoitei, hai máis xente que non quere. Vale. Así, ou por lo menos preguntarse a renunciar. Claro, alguén quere renunciar e está disposto a defender esa opción aquí ahora mesmo. Listo, eso queda descartado. Xa está, ya está. Segunda opción. No, despois hai tres opcións. E hai tres opcións. Pues a ver. Coño, tres opcións. Non, absterse se votar se nosotros ou outra candidatura. Non se renuncia por consenso. Someter a consenso de votar por nosotros mismos, que va a ser lo más probable, si pasa el consenso de las otras. Probar con la abstención, creo que tamén está descartado. Alguén se quere abster. Alguén se quere abster na votación e quere defenderlo aquí. Abstención, como... Listo, non nos abstemos. Sí, Tamén quere votarse a se pode facer así, non queda de votos. Ahora, de votar a favor ou contra, que supone que será máis delicado, ahora que tú. Ou alguén... Fai ben a pregunta. Espera. Voto a outras organizacións ou voto a nós mesmos, que debe ser tú. voto a outras organizacións? Si, primeiro voto a nós mesmos. Estades todos de acordo en votarnos a nós mesmos? Sí, xa. Proximidades e cargos de destinación. Máis información. Retribución
ética política de Ourense en Común. Non sei se hai relativo. Eu presento o vosso rollo. Sí. No, simplemente digo porque engadimos ese punto aí porque pedimos desde o Grupo de Traballo Institucional. Podes abrirlo, Robert, perdón, Martín. Podes abrirlo para que se pueda ver aí mientras fala Martín. Pedimos desde o Grupo de Traballo Institucional a posición da Asamblea para, con respecto a exclusividade de cargos de libre designación. Neste pleno non se vai a falar deso, pero inmediatamente despois de que se conforme a nova corporación convocarase un extraordinario de urgencia onde se fale desto e haberá reunións onde as organizacións defenderán as súas posturas, e nós non temos nada tratado. O único que hai tratado é no apartado 1 de Código de Ética Política, que vos leo aquí, en concreto democratización, representación política, fiscalización, un 4. Teño un 4. Facer públicos os criterios de contratación Ah, de no, cargos. ese é o outro, perdón. No, está ben, está ben. Sí. Facer públicos os criterios de contratación de cargos de designación política e a necesidade de contratación. Con respecto aos electos, por decirlo así, non hai ninguna cláusula máis aló da limitación no salario que 2 veces e media o salario bruto da provincia de Ourense publicado pola EAT. Código ético 3.4. Entón, para que teñamos unha idea como foi na anterior corporación, o máis semellante que era o Bloque Nacionalista Galego, que tiña 3 concelleiras, tiña en concreto unha dedicación a tempo completo, unha dedicación a tempo parcial e un administrativo. Pero eso vai no sitio. Pero non temos os datos que ese. Temos o que cobran. E xa está. E cuánto cobra que está? Eso sí, canto cobran, eso teño aquí. Non, prefiro por saber se están a... Mira, vamos a ver, concelleiros con dedicación exclusiva, sen delegación competencial, son 33.469,80 brutos anuais. Concelleiros con dedicación parcial, xa non leo o de delegación competencial, porque non creo que... Concelleiros con dedicación exclusiva, sen delegación competencial, 33.469,80 brutos. Concelleiros con dedicación parcial, sen delegación competencial, 16.734,90 brutos. E asistencia a plenos. E despois asistencia a plenos a maiores E a reunión. E a comisión. E a comisión. Que eso non Eu teño. teño só de plenos. 434 euros plenos. Sí. Eu non teño eso, pero sí. 434 euros. Entón, algo máis, Martín, que se queda por ver? No, pues estaba lendo as obrigas e deberes do Grupo de Institucional, sabía unha cosa máis, pero se o vexo, digo. Os electos van a... Si a Asamblea decide que se negocien esa posibilidade de tempos completos ou tempos parciais. Entonces, nos temos que decidir en relación, claro, hai determinadas situacións persoais dos electos que poden influir. Entonces, por unha parte, queda a negociación. A negociación, según o anterior, sería unha a tempo completo e unha a medio, ou 3 a medias. Cal é a cuestión aquí? Unha, se queremos negociar eso ou non, e outra, que eu creo que é moi importante, ter en conta as situacións personais de cada un dos electos para que non é só unha decisión, digamos, institucional, senón tamén a situación personal. Hai algúns que igual piden unha reducción de xornada, hai outros que son incompatibles con un dos seus postos actuais de traballo, hai a propia inversión de tempo que vai a supor estar no Concello, que tamén creo que debe ser valorada de certa maneira, porque é tempo que van a ter que invertir. Entonces, o que se pide é valorar si entramos na negociación ou non de isto, e despois, se se entra, que negociamos? Si tempos completos ou si medios.
Eu teño que, se queredes ler, vos digo a vosa proposta, non sei. No, eu entraría primeiro a que se Así que, se queredes comentar... Si se quere entrar a negociar algunha dedicación das concelleiras e ademais contratacións, creo que... No, pero primeiro a dedicación. Primeiro a Okay. dedicación. Pues primeiro a dedicación das concelleiras, que se debata eso, porque se non saben non vamos a falar. Que se abra un turno. Primero esta parte. Xosé pide palabra. Yo lo que pienso, vamos a ver, una cosa cuando otros años, claro, hablamos del 2012, hablamos de otros años que estamos acostumbrados, ha habido pactos del gobierno, se han garantizado una mayoría, no nos olvidemos de que tanto los salarios los marca el Pleno. Entonces, en esta corporación, en el Pleno puede haber sorpresas, incluso puede haber sorpresas de que el alcalde se quede sin sueldo, porque al final es lo que aprueba. Entonces, yo creo que primero habrá que esperar, tendremos que tomar una postura de con qué vamos nosotros a negociar, pero no podemos sacar de aquí una postura si nuestro concejal va a cobrar una dedicación, vamos a por una plena o por medias, si no sabemos qué va a llegar, porque imaginemos que llegamos al pleno y se aprueba que el concejal va a cobrar 1.000 euros. Entonces, si vamos a jugar con medias solo, habría que pedir 2 o algo. Yo es mi opinión. Y, por ejemplo, particularmente yo puestos a negociar, si iría con una negociación de cara a otros partidos que sería factible que ningún representante público cobrase más que el funcionario que más cobra el ayuntamiento. Xosé? Primeiro concordo co que dice Paco. En segundo lugar, como tamén falamos de que a condición persoal de cada concelleiro é importante, nos deberían expoñer, decidir Pero que hai unha proposta, eso é... Claro, deberíamos empezar por aí. Non estar debatindo isto. Pero ao mellor o necesitan pensar tamén, non saben nada. Quero dicir, tendo en conta o seguinte que vai ser super pronto, porque eses plenos normalmente eran o mesmo día. O que imos ter o sábado e o seguinte de constitución de goberno normalmente era o mesmo día cando había unha maioría absoluta, porque xa o alcalde xa facía goberno, media hora de descanso e hai outro pleno. Entón, este segundo pleno será moi cedo e o mellor non podemos convocar a asamblea no medio, entón, moi pronto no tempo, e o que temos que pensar é, no momento que se debata que haxa dedicacións exclusivas, non para o Orense Común, para todo o concello, é dicir, para os concelleiros de todos os grupos, qual é a nosa postura aí? Entón, tendo en conta esa postura, despois podemos falar de que fai o Orense Común nesa situación, pero primeiro, que facemos nós? Votamos en contra de que ningún concelleiro poda ter unha dedicación exclusiva? Mellor, quer dicir, ou votamos, ou decimos que son os que están en goberno, ou non, ou decimos que de cada grupo haxa unha... Eso é unha postura política, despois está o que facemos en Ourense Común, pero que postura política nos ten no segundo pleno? Só dúas aclaracións. Unha era eso, que a reunión vai a ser inmediata e hai que levar unha idea do que se quere, si se quere ou non se quere, porque se non se quere, pues nos aforramos. E respecto aos salarios, eso está recollido na normativa, os salarios se establecen según o grupo A. Vale, según o salario establecido para o grupo A, con tal categoría e complementos, está establecido. Eso é o que parten, vale? Non é que temos tanto e repartimos, xeralmente se sigue ese criterio, vale? Entonces, os salarios veñen xa impostos, excepto alcalde, tenentes de alcaldía, que se modificaron no boletín oficial da provincia, hai, creo que 8 anos, con cabezas, ou máis. Pero os outros veñen xa establecidos por grupo A, salario establecido por grupo A. Entonces, votar si se quere ou non se quere. Non sei se hai unha palabra. Sí, Carlos. Nada, as voltas que estamos dando, que debemos ter en conta que non vai haber moitos cambios neste eido, porque realmente van neste sentido que o PSOE se entenderon sempre ben para a hora de repartir os cartos, o noso voto non vai a cambiar nin para un sentido nin para outro. Aquí sí que vai haber consenso seguro entre o PP e o PSOE, que as cousas cambian pouco, seguir levando os 70.000 ao alcalde e os 40.000 aos concelleiros, entón casi descartemos outras hipótesis de se fan e se ven gratis, o alcalde non cobra, eso aí que non vai pasar. Alcalde? Non hai ninguén antes. Eu estou de acordo con eso, pero creo que sí que é necesario ter unha postura política, puramente política, acerca de
cal é a nosa opinión acerca de si ten que haber dedicacións exclusivas ou non, máis alá de que despois fan a pinza eles que se repartan o que queiran. Simplemente creo que deberíamos ter unha postura. Simplemente o que decía él, a miña postura é que creo que sí que debería, a nivel personal, que sí que creo que debería haber dedicacións exclusivas. Que non cobre 70.000 euros al cargo de outra cousa, pero que esa dedicación exclusiva sí, hai moito traballo que facer, están promovendo só xa para ter unha plataforma veciñal. No, eso, que me parece moi interesante, es lo que dice Ledi, que sí, que hai que ter unha postura política. E a tía estaba antes. No, eu que concordo con Xosé, que antes de nada, como depende tanto deso, da situación laboral de cada un. Eu creo que eso debe ser Espera, Hombre, secundario non, porque si hai incompatibilidades para poder desenrolar que se o entendíme, vale, porque eu ao principio estaba un poquinho perdido, non entendía moi ben o que teníamos que decidir. Hai unha cousa que xestión se fai ou como traballan todos os concelleiros, non? Se nos pensamos que todos os grupos deben ter dedicacións exclusivas ou todos os concelleiros deben ter dedicación parcial ou cada forza debe ter unha dedicación exclusiva e o resto parciais ou, dependendo do número de concelleiros, pode ter unha porcentaxe de dedicación exclusiva. Que depende. Vale, pero, quero dicir, unha cousa é que o que ti decidas para todo o grupo e outra cousa é o que decidas para a tua forza. Vale, son dúas cousas distintas. Unha, polo que entendo eu, non vai así este o tema, non? O primeiro é moi simple. Sí, o único que digo é que, claro, pode ser moi complicado, perdón, pode ser, a mí me parece moi complicado debatir isto sen unha proposta, vale, porque hai tantas posibilidades que, claro, nos aquí nas asambleas normalmente algún grupo de traballo ou alguén trae unha proposta e se debate sobre esa proposta. Claro, poñernos agora a que o mellor é necesario pola premura del tempo que di Ledi, porque será moi pronto o seguinte pleno, pero claro, é difícil que agora cada un expoña a nosa opinión porque aquí poden salir 50 posibilidades, entendes? Pode salir que cada forza teña que haxa un tanto por cento, que entón podemos estar aquí 5 horas debatiendo, sabes? Era así. Eu creo que se debería traballar sobre unha proposta, claro. A ver, hai proposta, pero que primeiro habrá que decidir. Primeiro habrá que decidir se dentro de ese común queremos eso ou non. Queremos entrar nas dedicacións exclusivas a tempo completo ou parciais ou como sexan ou non. Si se quere, hai unha proposta. Se faría unha proposta. Se é necesario por a súa situación. Vale, sí, vale. Pois eu entendo, eu creo que sí, que deberíamos entrar. A debatir. Directamente. Sí. Queredes que faga outra proposta? Sí. Según o que faga. Se o que hai que decidir entrar a debatir, sí. A proposta que... Claro. Alguén bloquea a realidade de que nos posicionemos a favor de que no Concello haxa concelleiros con dedicación exclusiva en calquera dos grupos. E despois xa veremos como son as porcentaxes. E despois xa veremos todo eso, pero esta é unha postura política. Podemos decir, non, que non queremos. Alguén bloquea isto. Agora mesmo a propuesta que está en riba da mesa é que si aceptemos que haxa dedicacións exclusivas no Concello. Alguén bloquea? É que creo que eso, o sea, cando decía no debate, creo que eso hai que analizarlo, porque así, en principio, o mellor resulta que non estou a favor, independentemente de que haxa moito traballo, non estou a favor de que haxa un concelleiro que se teña dedicación exclusiva, porque o mellor o que me gustaría a min é que se traballase máis en equipo e considero que o mellor esa pero o que dice Ledi, a ver, o mellor estou entendendo mal, porque é todo así tan rápido, pero eu entendín antes a Ledi que podíamos ter a opción pensar, non, por exemplo, estar a favor de que teñan dedicación exclusiva solamente os que están no goberno, non? Podía ser eso, non? Podría ser. Eso que implicaría, o sea, por que estaríamos en contra de que os outros grupos non? Non sei, pero haberá que saber por que podríamos estar en contra antes de decir, non creo que ten que haber un posicionamento dunha... O sea, que implica estar a favor de que todos os grupos teñan un concelleiro que teña dedicación exclusiva e que implicaría que non o tiveran? Pois implicaría dos formas distintas de traballar, non? Pois eso me imagino que terá que ter un análise, non é así tan rápido. Digo, eu polo menos non o teño, a non ser que... Xa, pero... Temos para a batería da luz. Sí, vamos a ver, hai unhas cosas. Nos
con 3 concellos non podemos marcar o paso de que va a facer o PP con 10, que se goberna va a ter concelleiros que teñen unha dedicación exclusiva porque van a ser concelleiros de cultura, concelleiros de deportes, concelleiros do que sexa, non? Nós o que temos que pensar é que facemos nós con 3 concelleiros, e se non temos un concelleiro, unha concelleira liberado, é dicir, que traballa todos os días, mal vamos, porque con 3 concelleiros e todo o que queremos facer, queremos tomar o poder en Ourense, pues mal vamos se pasamos por ali de cando en vez, entendedes? Ou se facemos un traballo de voluntariado. Nos temos que ter, na liña do que plantea a Paco, en a xente, o Trini, pues, un concelleiro, unha concelleira con dedicación exclusiva, outro tipo parcial, o sea, o que nos toque, tampouco temos que ser aquí absolutamente ter unha democratitis, como que nós non queremos facelo todo de balde. Eu penso que iso é o que temos que decidir. E despois, o que decidan os outros e o soldo do alcalde, eso é referencias. E estas cosas é onde nos temos que marcar unha posición, efectivamente, para que sexa axeitada, non sexa un soldo desmesurado, os concelleiros liberados non cobren soldos desmesurados, todo eso, pero eso é de lógica, e penso que o grupo que leva eso perfectamente está capacitado, sabiendo o sentir xeral desta asamblea, para decidir sin tener que xuntarnos outra vez unha asamblea para decidir esas cosas pequenas. E o que temos que decir non sei se queremos ter un concello liberado, creo que sí, se sería un suicidio non o ter, outro tempo parcial, e outro que traballa en comisión, porque son 3 persoas que durante 4 anos van a ter que estar en todo, porque queremos estar na institución e na rúa, que vas ter que xuntarte con xente todos os días. Pensade que o concello que vai gañar va traballalo da reo, non pensedes que é un plato de gusto para moita xente. Probablemente máis de un se quema porque é dedicación exclusiva as 24 horas do día, porque as 10 da noite tes que ir a non sei onde, porque hai un desahucio, porque tal, e estás todo o día pendente, o sea, estás en dedicación exclusiva todos os días, incluídos os fins de semana, o sea, que nos fixamos inxenos. Piden a palabra. Eu quero preguntar, que diferencia habería entre un concelleiro de Ourense en Común que estivese a dedicación exclusiva ou a tempo parcial a hora de cobrar el unha retribución? Pola limitación que nos mesmos nos pusemos... Que diferencia? Sí, cobraría exactamente o mesmo, non? Non, como non? Se tes unha limitación de salario... Sí, pero non se chega a todo. Chega. Estas comisións chegas, pero si a dedicación non cobra Si se pasa. Pero un momento, a cuestión, eu polo que vexo, a mí pareceme, entre comillas, correcto que se unha persoa ten responsabilidade de goberno, que evidentemente podese considerar unha dedicación exclusiva porque ten moitas inquedanzas, inda que sexan moitos os concelleiros que vayan a estar unha en cada área e demais, podense repartir o traballo. Se ti esa posición, inda que teñas que estar todo o tempo ou non, se ao final vas a gañar o mesmo. A diferencia si tenes competencial ou sin competencia, hai diferencia, si ti estás en o goberno, hai que teñas dedicación. Pero eu refírame, se estamos a decir, nos vemos a facer política, defendemos uns salarios dignos, nun momento dado, independentemente de que teñamos outra ocupación ou non, se con ese salario a media xornada non consideramos que é un salario digno, que lle estamos a dicir ao resto da xente? É que se teño que traballar todo o día, se non cobro a outra cantidade, non é digno. Quero dicir, poden estar os 3 nosos a media xornada cobrando eso, compatibilizando se o tempo lles dá ou se teñen a obriga de traballar no seu traballo, se tamén teñen a posibilidade, e facer as horas de mes que teñen que facer, cobrando un salario digno. É exemplo non só para non, senón para calquera outra forza que vai estar na posición. Se ao mellor, que eu tampouco creo que todos os conselleiros que tiveres en goberno ao mellor precisarían, ao mellor moito sí, pero hai algunhas áreas que ao mellor non levan tantísimo traballo e ao mellor con unha dedicación a tempo parcial podense, coa xente que teñen no concello traballando podense arranxar, pero creo que na oposición e con ese salario estáse ben pagado e podese facer moitísimo se se quere facer. Aquí estamos sen cobrar ningún duro todos os que estamos aquí por facer isto e máis sacamos horas de onde non hai.
Perdón. Estamos grabando. Muy bien. Molas, apuntarse todas as veces. Era unha proposta do grupo interinstitucional feita, que a podes fijar despois Trini, pero para mí é importantísimo, e creo que por agora o sentir, menos ese debate que había un pouco Rita, quero dicir, para mí o esencial agora, despois falamos da proposta en concreto, que hai unha, pero o esencial agora é si a nivel político nos posicionamos en contra ou a favor de que os conselleiros teñan a posibilidade de dedicarse, que é unha posición política que significa cousas. É dicir, se nos posicionamos en contra, decimos no, obviamente, despois o Ourense en Común non pode decir que temos que contratar a alguén, ten implicacións. Que pensemos esa postura, e unha vez tomamos esa decisión, esa postura, falamos da proposta que fixemos no grupo institucional, falamos xa tendo en conta as nosas circunstancias persoais. Eu só contestarche a ti, Alex. Eu no meu tempo libre fago o que me dé a gana. Eu no meu tempo libre vou a onde sexa. Eu no meu tempo libre podo desenvolver a miña profesión e non cobrar nada. Ahora, eu no meu traballo, eu quero que o meu traballo se recoñeza. Eu no meu traballo quero ter un sueldo axeitado ao meu traballo. Non quero tirar o meu sueldo, porque así o único que estou facendo é un flaco favor a mí, a miña profesión e a todos os que estuveron tentando ou loitando por traballar aí. Entón, eu teño aquí, non cobro nada, vou tal, co meu tempo libre fago o que quero. Pero o meu traballo, a miña profesión, quero que se respete. Abre para que pida a xente... alguén máis que me falar? Sí, teño a Mavias, a José, a Emilio e a min que vou contestar unha cousinha. Pero se corta, Se alguén máis quere pedir que pida agora. Está pensado. Non, ben. Mavi. Vale, a ver. Eu creo que se tiveramos capacidade de facer moito máis do que vamos poder facer aí dentro, podríamos facer uns planteamentos moi diferentes, o mellor. Agora vamos a entrar nas condicións que vamos a entrar. Non podemos entrar encima en desventaxa con todos os demais, dicindo, non, nós somos moi guais, e non vamos a currar máis que nadie, pero sin cobrar no cambio. Entonces, eu creo, aparte disso, van a ser persoas que sí van a estarse dedicando en exclusiva a eso. Eu digo, pues, Antonio, unha dedicación exclusiva ten que estar pagada. Despois, o de cobrar as cantidades que se cobran xa está recollido no noso código ético cuál é a cantidad que van a poder cobrar, sea nunha situación ou na outra. Eso é unha cuestión aparte. E que agora merece Ourense en Común ter a alguén na dedicación exclusiva? Vai ter traballo suficiente unha persoa ou dúas para ter unha dedicación exclusiva? Creo que non lle vai a chegar as horas do día para todo o traballo que vamos a empantanar. Eso sí? Falar dun plantexamento político. Eu penso que un plantexamento político a dedicación exclusiva é necesaria, porque se non hai dedicación exclusiva só se podía dedicar a política. E precisamente o que busca a dedicación exclusiva é que se poida dedicar a alguén a política e deixar a súa profesión, porque a ten, e o que non, por bueno. É que non sei por que escuto isto, a mí me parece... Sí, pero que sería como decir, veña, que veñan os millonarios todos a facer política. Emilio? Bueno, eu creo que se dice, pero bueno, a mi opinión, si vale para reforzar un pouco, tamén que o traballo hai que pagarlo e dignamente. E isto vai ser un traballo para a xente que este aí, e bueno, de todas formas, como non vamos ter decisión con respecto a eso, igual, despois debatiremos despois os nosos. Hai unha proposta. Hai unha proposta. Non sabe de eso, nada, non era máis ben polo... Yo acabo, para puntualizar, yo no he dicho de no cobrar un duro, eso es por un lado. Yo no he dicho tampoco, cuando dices cobrar lo justo, cuando trabajas en lo privado, en tu trabajo, en el que sea, aunque seas funcionario, pero trabajas en tu trabajo, no es lo mismo que cuando trabajas para los demás, cuando eres un representante, no es el mismo tipo de trabajo. Si tú quieres ganar un dinero que consideras que por el trabajo que estás realizando debería de ser mayor, pues oye, vete a una empresa y haz tu carrera en esa empresa. Al estar en la representación pública hay que también ajustarse un poco a tu realidad.
Y digo una cosa, si llegamos al tope que nosotros mismos nos hemos puesto cobrando a jornada partida, eso no es un salario digno de un trabajador. Sí, correcto, pero si llegamos a ese tope, porque es que al final esto, las horas que les vayas a echar, sea jornada, esto es dinero, no es las horas que en realidad le vayas a echar. Tú puedes estar a jornada partida y trabajar 8 horas más a mayores. Eso nadie te lo quita. Al final es cuestión de dinero y de cuestión de poner encima de la mesa a la gente una cantidad, te resumo, no sé. Claro, por lo que yo bloqueé, Eu entendo que está todo falado, o sea, sí, non quería dinamizar moito máis, pero non, eu creo que hai que sentir, e a pregunta que está incluído Carlos, se alguén bloquea que nos posicionemos a favor das dedicacións exclusivas do Concello. A favor? Para todos os grupos. Efectivamente. Tú bloqueas. Pois non te volvo votar. Vale. Facemos defensa? Transaccional, dúas quendas de palabra. Non, dúas quendas de palabra. Aquí non hai dúas propostas e non hai dúas propostas e non hai maneira de chegar a unha transaccional. Aquí ou votamos a favor ou votamos en contra. Isto de antes. Chicos, aquí non hai forma de transaccionar. O voto ten que morrer aquí dentro de 2 minutos. Sabe, temos dúas opcións, blanco, negro, o sí ou non. Votamos o sí ou votamos o non e xa está. Se chega o 60% é o que sae. Sí, bueno. A primeira sempre sale máis natural. Claro, xa se podemos ensayar. Entonces, veña, vamos, que nos apremia o tempo, non? Va. Esas preguntas. Pero que o que me mancha é a pregunta. Martín. Eu teño unha proposta, e é que, inda que apremia o tempo, o pleno este sábado e o pleno que se decida isto será la próxima semana. No, é. O si se conta luz, martes e mércoles. Pero quero decir, porque é que non só vamos a debatir isto neste caso, porque despois ten quedado de libre designación e moitas máis cousas que van máis aló de decir, estamos a favor de que igual, eu agora mesmo, pensando en min, estás a favor das dedicacións exclusivas. Bueno, depende, somos moi galegos, pero depende de que, depende de si teño 10 concelleiros e 10 dedicacións exclusivas. É moito máis aló de votar eso en concreto, entón, que non sei exactamente que vamos a votar, estamos a favor da dedicación exclusiva? No, pero é o primeiro punto para poder falar da nosa proposta, senón isto non ten sentido. No exclusiva, de algún tipo, estamos a favor de algún tipo, no exclusiva, de algún tipo de remuneración. Claro, está hablando de exclusiva, que fale. A ver, estamos aquí, está dicindo que aquí as 3 persoas que van ser as afectadas por este tal teñen unha proposta que a digan xa igual nos clarifican un pouco que estamos discutindo, porque eu ainda non teño moi claro que é o que estamos discutindo, porque é que estamos discutindo. Se vamos a decir ao PP ou PSOE que non queremos esta dedicación exclusiva, podemos decir e podemos escribir, pero non vai valer para nada. Pero a postura tamén a podemos ter unha vez arriba, que o mellor Miguel dice, eu non vou renunciar a miña pensión para cobrar o sueldo, xa non quero, excusamos seguir discutindo ese tema. Ou se tú dices, non, son dúas cousas distintas. O sea, votamos que sí queremos dedicacións que non proponemos a nadie que queira, non? Temos unha proposta. Pois adiante coa proposta, coño. Pero primeiro dicir unha... Eu teño unha pregunta. Está Miguel antes. Os casos que sufren algunas veces en media esa salario profesional, aquí va destinado. Está recollido no Código de Boa Gobernanza que serán pasados para o partido asociación. No Código ético, perdón. Bueno, asociación, bueno, se pasará a Ourense en común e sobre eses dineiros, sobre ese común se fará responsable para tributar sobre eles, porque hai na que se les carga a eles, a nivel de efecto laboral, como van destinados para Ourense común, será Ourense común que se fará cargo desa tributación. A diferencia moral de coller cargo do Concello
de pasalos a Asociación de Ourense en Común. Pero non sobran cartas. Igual, además non sobran, non chegan ao mío que están aquí. E un poquinho É máis outro debate, é outro debate distinto, chico, non distinto. Non, eu quería facer unha pregunta, pero xa fixen aquí outra recordatriz, entón xa... Pois Rita. A ver, eu creo que, non sei o que pasa, Alejandro, a ver, eu non estou en contra da dedicación exclusiva, pero podo, por exemplo, estar a favor, primar que, por exemplo, existan 3 dedicacións de media xornada e que a xente, favorecer que a xente teña outros traballos e outras dedicacións de cara pensando incluso no futuro. É dicir, ás veces é moi perigoso que unha persoa que ao mellor resulta que non ten un salario, non ten un traballo, colla de repente unha dedicación exclusiva que logo resulta que pasado o tempo é durísimo deixar eso. Entón, dende o meu punto de vista, por exemplo, creo que políticamente habería que analizalo con máis profundidade. Ora, claro está, eu considero de que se debe remunerar esa dedicación e ese traballo, pero hai distintas posicións, pois por eso, porque detrás de unha forma de decidir, por exemplo, pois en vez de unha xornada, no noso caso, pois ao mellor eu prefiro que haxa 3 medias xornadas que non unha e media, que é o mesmo, non? E será os mesmos cargos, pois ao mellor eu... Entón, xa, por eso, pero eso... ¿Cómo vai? Mavi, Levi, Trini e Víctor. Sí, a ver, neste momento non temos que decidir se é unha ou son 3 por eso. Eso é a segunda parte da proposta que van a facer. Ahora é, vamos nosos 3 concelleiros a traballar de balde ou van a cobrar? É que, a ver, é que os concelleiros electos non cobran por ser concelleiros electos. É que o mellor hai unha confusión aí que pensamos que todos os concelleiros electos cobran. Non. Van a cobrar os que se les dé exclusiva. É unha dedicación exclusiva de media xornada ou xornada completa. É que o mellor alguén pensa que se cobra por o feito de ser concelleiro. Entón estamos falando. Vamos a renunciar á remuneración da única maneira que hai de cobrar ali, aparte do que poidan dar por estar na corporación municipal ou partido político, que é outra historia. Entón, aquí trátase de vamos a renunciar a un salario para unha das nosas persoas ou para 3 medias persoas, tamén igual. Esa é a historia. O sea, neste momento temos que decidir, queremos que os nosos concelleiros electos, algún deles ou a medias, cobren ou renunciamos a eses cuartos. Ou renunciamos a que cobren. Creo que non me da debate, pero bueno. Tócanse... Eu plantei moi mala pregunta, entón, plantei moi mala pregunta, entón unha pregunta, porque para min é unha postura política decir se estamos imaginademos frontalmente en contra de que ninguén no Concello cobre un duro. Por exemplo, pois eso é a idea. Temos que tomar unha decisión aquí, que eu creo que o sentir é que sí que hai que cobrar, entón, por eso quería que non se bloqueara e demais a miña pregunta, non? Pero, entón, esa é unha decisión política se nos enfrontamos de pleno a que ninguén cobre, ningún cargo cobre, e despois falamos do noso. Pero se levamos nos documentos esto que vamos a cobrar, Levi. Claro, eso non. Se levamos nos documentos o que vamos a cobrar. Bueno, pero temos un pleno, igual o mércoles que... Pero que non. O que cobrar vamos a cobrar a 9 cuartos. Dous elementos. Primeiro, se se está de acordo ou non que en xeral todos os electos cobren ou non cobren, meténdonos a nós, entonces, cal é o posicionamento de Ourense en Común respecto a isto? Se esa media xornada, se esa xornada completa, deben cobrar ou non? Sí. Xa está, vale. Entonces, se deben cobrar, ahora vai o segundo punto, que é a nosa situación en concreto. A proposta que se fai desde a GT institucional é o seguinte: según as negociacións de outros anos, aproximadamente sería unha dedicación a tempo completo e unha media. Pois, falando coas 3 persoas escollidas, e según as súas circunstancias persoales, a proposta que fan é de media xornada cada un. Por eso era algo que por eso decía que esperaba. Que pasa logo que Entonces, ¿para qué discutir? Entonces, sí, pero primeiro había que posicionarse. Entonces, a proposta que se fai é cada un deles asumir media xornada.
de exclusividade. Non sei se está seguindo a agenda. Sí, tocaba ya ela. Que a posible negociación que se dé, que pode ser que sexa unha a tempo completo e unha a medias, pois se reparta proporcionalmente cada unha a media xornada. Someto a consenso isto. Alguén o bloquea? Pero no por bloquear, es una aclaración. Sí. Una aclaración. Si nosotros vamos a llevar esa propuesta, estamos proponiendo que todos los concejales cobren media. No, de Ourense Común, no, solo nos de Ourense Común. Esta propuesta solo é de Ourense Común. Claro, pero me refiero, ¿con qué cara luego le decimos a mejor a otro partido, a Jacome, que solo puede cobrar, que los 8 consejeros no pueden cobrar cada uno media? Si nosotros, nuestros concejales, el 100% cobran media... No, que cada un reparte, cada partido reparte como quere as exclusividades. É que tú o que negocias é, digamos, a cuantía total de exclusividades. E cada partido o reparte. Nos temos unha e media, que partimos de 3 medias. Entón, unha e media, é dicir, esa é a posición. Claro, cada partido decide como quere repartirlas. Votamos esas dúas para ver se... É que eso é outro plantexamento o que en principio entendí de... Bueno, o primeiro xa está. Todo o mundo dixo que sí que quería que se pagara. O segundo, vos parece ben que se repartan no caso de que se consiga unha e media a media xornada cada un? Carlos, non. No, eu que digo que realmente a Ourense Común eso non lle afecta. Eso afecta a outros concelleiros. Claro, pero esa decisión ten que ser deles. Pero é a proposta que levan Entonces non é unha cousa outra, é dicir, aceptamos a proposta dos concelleiros. Eu sei, está claro que sí. Seguinte punto. No mesmo punto... No mesmo punto se fala de exclusividade e cargos de libre designación. Hai a posibilidade de ter cargos de libre designación. É dicir, unha persoa ou persoas, según tamén se negocie, que axude, é dicir, un secretario, digamos, ou secretaria, que axude ao grupo dentro do Concello. Eu, persoalmente, creo que é moi necesario pola cantidade de traballo que se lles veñen encima. Eu vos expoño que hai outra vez, según as negociacións da última legislatura, según o número que temos, tamén se podría ter unha persoa a tempo completo. Se podría negociar eso. Eu personalmente, e despois tamén falando despois con GT institucional, creamos que podría ser máis convinte 2 persoas a media xornada, por un lado, para repartir e por outro lado tamén polo desgaste, porque aínda que tamén Miguel comentaba que a veces era moi cómodo ter a referencia dunha cara, creemos que ter 2 persoas tampouco pode crear moitos problemas. Entonces, o que se propón sería, se se está de acordo de levar a cabo tamén, de negociar na mesa unha persoa de libre designación e que este tempo completo sexan realmente 2 tempos parciais. Si se está de acordo, estes 2 tempos parciais se establecería, según está recollido no Código Ético 2.1.4, que debe ser, a través dun concurso transparente e demais. Facer públicos os criterios de contratación de cargos de designación política e a necesidade de contratación. Dende coordinación institucional, non sei que eu personalmente xa estuve traballando nos criterios, vale? Que habría que despois a posteriori, pero isto sí que sería a posteriori, presentar na asamblea e explicar todo o proceso. Entonces, aquí o que se di é si se opta tamén na negociación a unha persoa de libre designación, si estades de acordo, a un tempo completo que podríamos convertir, que dende o punto de vista, en 2 tempos parciales. Alguén o someto a consenso? Alguén se opón? No? Veña, pois o punto 2.1 será por pechado. Salte da figura de idealizador. Venga, va. Punto 2.2, voceira do Grupo Municipal Ourense Común, segundo o artículo 24 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, por lo que se aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento do réximen xurídico das entidades locais. Puntos a ter en conta o 2.3 e 2.5 do Código de Boa Gobernanza de Ourense Común. Logo, terceiro. No.
pido a palabra. Está xa, primeiro, pero se quere... Pero é deste punto? Sí, sí. Sí, en este punto, inda que dun punto anterior, porque foi un sí tan rotundo que aqueles que estábamos un pouco pensando non nos deu tempo de decir que non. E eu vou a decir que non, e non quero argumentar porque non quero que siga para adelante, pero que si quero que conste é o meu voto en contra a cobrar, a que se cobra, por acción política. O sea, estou en contra, e quero que conste o meu voto que non se debe cobrar. Nada máis. No punto do día, que era o da voceira do Grupo Municipal, aparece aí puntos a ter en conta, 2.3 e 2.5 do Código de Boa Gobernanza, que son no referido ao Grupo de Traballo Institucional... Bueno, de todos modos, están aí os 2.3 e por dar lecturas e 2 puntos, non pasa nada. Atendendo ao principio de horizontalidade, as componentes deste grupo de traballo decidirán quen é a coordinadora no caso de formar goberno ou voceira do grupo municipal en caso contrario. Esta persoa non debe ser a única cabeza visible. As componentes destes decidirán quen é a coordinadora no caso de formar goberno ou voceira do grupo municipal en caso contrario. Esta persoa non debe ser a única cabeza visible e deberá garantir a cooperación dentro do grupo. E o 2.5, as persoas componentes do grupo de traballo institucional non poderán exercer vogalías en Ourense en común, alén das relacionadas coas súas funcións como representantes institucionais. E isto ven ao fío porque en canto ese pleno pase e veña o seguinte, vamos a ter que entregarlle ao secretario do Concello este documento que é a Constitución dos Grupos Políticos Municipales e que veñen a ser que según as leis imponen a los miembros de las corporaciones locales la obligación de constituirse en grupos políticos a efectos de su actuación. Este escrito deberá presentarse en la Secretaría del Concello dentro de los 5 días hábiles siguientes a la constitución de la corporación y en todo caso, según entendemos, antes de la convocatoria de la sesión extraordinaria del Pleno para determinar la organización y funcionamiento municipal. E aquí, unha persoa de Ourense en común ten que exercer, ten que nomearse como portavoz do grupo dentro do Concello. Entón, hai un conflicto que eu non entendo así, eu digo, simplemente deixado acta, que ese portavoz dentro non ten por que ser o portavoz fora. Vale, digo porque foi unha discusión que temos no grupo de coordinación e levou un tempo. Entón, está aquí. A asamblea... Me acordo da discusión. Entón, nada, que a asamblea decida quen vai a ser a portavocía dentro do Concello e, obviamente, a posteriori, quen vai a ser o voceiro, que non ten nada que ver co que sexa o voceiro fora. É dicir, o que dé as roldas de prensa non vai a ser o que sexa o voceiro dentro do Concello. Iso está posto no Código de Bo Goberno. Se non está posto unha das cosas é un traballo de comunicación. Vale, hai que cambiar nada. Por eso mesmo. Hai que buscar un voceiro por Concello. Exactamente. Digo que igual o uso de servicios institucionales tedes alguna proposta de quen pode exercer a portavocía, quen pode ser a voceira. O voceiro non traes ninguna proposta en concreto. Vale, e logo despois a lei dice que ten que ser unha persoa en concreto, digamos, non? Tal como estaba comentando agora Martiño, pero a hora de intervir nos plenos e dar lectura, por exemplo, a mocións ou a enmendas de mocións, pode facer cualquiera dos plenos, digamos, non? O sea, que é máis unha figura de carácter institucional que logo na práctica, quero dicir... Hai momentos A que cada xunta de portavozos, a xunta de portavoces. Si, ten asignada a competencia de xunta de portavoces en exclusiva. Pero ahora, por exemplo, de intervir no pleno... Eu creo que no pleno hai momentos no que falan directamente os portavoz, hai outros, o sea, exclusivamente, non? Porque isto é unha cantidad de documentación que estamos vendo no estudio, pero hai outros que estamos repartindo, como mocións e tal, pero bueno, no, simplemente ao principio da miña intervención era porque propoñades vos, calde con los tres, que de asignar esa encomienda de esa voceira. Emilio? No, eu, xa temos decididos. O que é o portavoz? Para decir eles. Por qué? Que fai unha proposta, ao menos. Aquí ponto deciden eles, por eso está aprobado, claro. Ten que deixarse claro que dice que eu decido... No, temos 5 días hábiles despois da constitución da corporación. Por eso decía que o seguinte pleno non será hasta mínimo 5 días despois. 5 días hábiles. Temos 5 días hábiles despois da... Por eso eu creo que o pleno seguinte será a última semana de xuño, pero... Bueno, veremos. Porque antes eran 2 plenos seguidos.
Martiño. Pero según esto, é imposible que tú desde 5 días hábiles e que convoques pleno nese semana. Sí, Martiño, pero mellor no segundo pleno da Constitución ainda non tens que comprar sí, no, sí. Pode ser no terceiro, quizá, non sabemos. Por eso, igual institucional decidirán quen é a coordinadora no caso de formar goberno ou a voceira do grupo municipal en caso contrario. A los chinos. A los chinos. Bueno, no, pero quiero decir, si que razón algo, pues, os grupos de traballo de Ourense en Común e este un grupo de traballo máis autogestionan. La información da seguinte asamblea de que nos De quen é? Igual de válido todas as persoas que están aí. Juan. Terceiro, solicitude ao grupo de traballo relato e análisis fórmula consensuada para prometer o cargo segundo a lei na sesión de investidura do 13/6 de 2015. Poderá levar engadidos ao inicio final, pero a fórmula deberá ser a seguinte. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir con fidelidade as obrigas do cargo de concelleiro ou concelleira do excelentísimo Concello de Ourense con lealdade ao rei e acatar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, eu aquí simplemente engadir que eso, que el rei e concelleiro deixaron bastante ben claro que non podemos tocar nada, o sea que simplemente engadir o inicio e engadir o final, pero como hai un punto en concreto do grupo de traballo de relatos, pois que comentedes ali xa, digo porque eu vi na vosa acta de que xa metites 3 propostas. Sí, bueno, estamos... Eu traigo aquí... A proposta que temos é unha primeira liña común para os tres, que sería anterior á fórmula legal, digamos, que diría conforme o mandato das veciñas de Ourense e a Asamblea de Ourense Común, con os suspensivos, entraría eso. E despois, fomos un pouco originais, pensamos que cada un dos tres tivese unha fórmula posterior á fórmula legal de lei, basada cada unha delas en 3 principios fundamentais do programa, que serían participación, transparencia e ben común. Asociamos cada unha a cada un de vos, pero podría definirse como mirar, digamos. As fórmulas que propomos están en plural, non sei se eso, o sea, tiñamos a dúbida de se será legal. Levas, vale. Sería, por exemplo, participación, que ya pusimos a Miguel. Despois de todo eso, ¿no? Asumimos que a nosa presenza nesta institución será unha ferramenta para facilitar a participación das veciñas no Concello. Decimos asumimos. Facémoslo con plural porque nos parece máis inclusivo. Non sei se é legal ou non. Visto como nos responderon o rollo de el rei. No, pero a engádega pode ser o que Sí, pode ser o que queiras. A engádega pode ser... Non o sabemos. Sí, a engádega nos podes decir o que queras antes de... Vale. A seguinte sería a transparencia, que ya pusimos a Leli, mediante o noso traballo como concelleiras garantiremos o acceso das veciñas a información completa sobre a actividade do Concello. Están sacadas do programa, as frases. E a última, que sería sobre o ben común, defenderemos o Concello como comunidade que traballa unida para hablar por o ben común. Cada un diría unha cousa distinta e a do principio sería igual para todos. Non sei, son frases sacadas do programa, non sei se preferides que haxa un mensaxe único dos tres, como houve estes días, eu creo que foi na Asamblea de Madrid, non sei se foi Podemos, que dixeron ou agora Madrid do Concello, bueno, que todos dixeron o mesmo, algo como recuperar as institucións para a ciudadanía, algo así, como o mensaxe en medios foi moi claro, todos dixeron o mesmo. Nos apostamos por algo máis plural e por falar de 3 cousas, de 3 ideas importantes no programa, de esa é eso é todo. Sí, vamos a ver, a marcha de eso, soy una cosa ocurrente que non está mal, pero como non é imposible inventar nada, supoño que aquí moito monárquicos e suscrito non hai, e que tampouco haberá moita xente apegada á Constitución como está o PP, como está a voz da lei, e, como decía, como non se inventar nada, eu penso que hai que respetar a fórmula da promesa, é dicir, onde se fala facer abordar a Constitución e la da rei, chamase coma por imperativo legal, medio, ao final, onde sexa, o sea, que fan toda a xente que, bueno, que acatas por imperativo legal, non hai máis, porque penso que responde ao espírito desta asamblea. Arcadio. Non
xuramente sea por imperativo legal. Eu entendo que poner unha coma a unha frase e modificar ese párrafo. Punto e coma. Non tocar ese párrafo. Sí, pero non tocar ese párrafo sería por un punto. Despois explicar, decimos todo isto por imperativo legal, non sei se sería un pouco... Pero se fai históricamente, sempre, sabes? Vale. Por imperativo legal, es que a lo menos por imperativo legal, os partidos nacionalistas están por imperativo legal. Vale, sí, encaixades aí igual. Leli? Efectivamente, o sea, quería explicar eso, que tú podes decir o que queras antes, sexa o que decides da ciudadanía da Asamblea, por imperativo legal. Prometo, por a miña conciencia, a principio. Martiño? No, era porque igual. Solo digo que non nos pellemos os dedos, simplemente. Si decimos ese párrafo, non vai pasar nada. Si decimos eso, non vai pasar nada. Hasta aquí estamos de acordo con a frase todo. Entonces, si fos por imperativo legal ao principio, casi isto tamén faz por imperativo legal, porque aquí tiñades que facer unha pausa. Unha pausa, non podes facer unha pausa. Por imperativo legal... No, non pode meter. En medio no, pero antes sí. Traballou nesto e seguramente deronlle 1000 voltas e a de Dios, eu asumiría a proposta que fan e sin meter polo medio, decir, non sei como era o párrafo introductorio. Conforme ao mandato das veciñas de Ourense, a Asamblea de Ourense en Común, por imperativo legal, 2 puntos. No, eu o que me refería era a unir a introducción vosa e o final e o rematar esa parte nosa boa e engadir por imperativo legal e lees isto como que te están obligando a ler. Efectivamente. E xa está. É dicir, dices pasar a parte final ao principio tamén, unir o que queremos decir e depois a maior decir, bueno, tengo que hacerlo, pues lo digo, por imperativo legal, prometo por a miña conciencia, e máis, isto poderá ser ler ali e o outro temos que levar memorizado, por lo tanto, outro vai ser unha entonación diferente que a este. E queda moi diferenciado. Xosé? Creo que estamos comentando moito, verdad? Es decir, esta legislación o que se dice que se van a hacer unha pregunta que ti podes contestar simplemente con por imperativo legal. Non hace falta que digas todo iso. Deronnos esto dixeron que nos van poñer 2 tarxetas para ler nese momento. Deronnos esto, por día. Hai dos alternativas. Hai outros concellos que fan como isto, pero nós lemos eso. Pero es que non haga o concello, non? O concello vai te obrigar a... Sí, é a súa promesa. A mí dixeronme, ou les esto, ou podes ser moi eléctrica. Non paga de claro, por favor. Con os concellos pequenos se dice eso. Ou se preguntan, eles que sí, ou se non, diste a fórmula. A única maneira de introducir algo na fórmula e non recibila e decir simplemente que sí, é decir a ti. Eso é o que di a lei. Está contestado en Pitan Paz, tamén despois. Cando puxeche, a lei pon eso, as dúas opcións. Ou contestas que sí, ou se non diste a fórmula. Como nos queremos introducir algo na fórmula, se entendo que o funcionamento, temos que decirla, non podemos esperar a que nos la pregunten, simplemente. Nada máis. Existen esas dúas fórmulas, pero o secretario do Pleno do Concello de Ourense non vai facer a pregunta, simplemente se vai poñer a fórmula. Entón, é que non se vai facer a pregunta. Por que lo decís? Eles estiveron falando con él e él non vai facer a pregunta. A fórmula é esta. O único que nos preguntou se queríamos xurar ou prometer. Para poder poñerlo no casetón. As engádegas son as que levarán eles, que se poden engadir ao principio e ao final, sin modificar o senso da fórmula. Non hai máis. Que como grupo de traballo de relato fixo esa fórmula e traballou nela, fagamos esa e despois a maiores, pois, por imperativo legal, elemos a fórmula que nos obliga. Vou bloquear e vou explicar, se me dá esa posibilidade. Eu agradezo moito o traballo do grupo de relato e non me vou tirar por terra ni nada, pero creo que é máis eficaz para enviar un mensaxe político se os tres decimos o mesmo, se ademais o que decimos é breve, que non sexa moi extenso, porque xuntamos o de antes e o de despois, temos unha parrafada da leche e ademais e moi disperso. Eu creo que se tiveramos unha frase máis sobre o imperativo legal ou dúas moi concretas, moi directas, que digamos os tres,
como mensaxe político queda moi tal, e ata pode ser unha consigna. Un traballo que debatimos sobre eso, e isto sí que é urxente, porque este sábado non vai haber outra asamblea que o faga, e o grupo de relato, no fondo, ten a potestade para decidir o que vamos a decir, e a súa proposta é esta, non sei. Non, a potestade está na asamblea, outra cosa que fagan propostas. Non, porque non é un... Non sei que consideramos que isto é estratégico. Eu estou a proponer. Bueno, pero se isto tamén volvemos por diante, isto é unha cuestión personal, cada un que faga o que queira no momento, xa está. Si dúas que van prometer, dice unha cosa, outra dice outra, é bastante personal, non? Bueno. Nada, eu digo que, bueno, pues se le desbloquea o consenso ou seguimos adiante porque o protocolo toma decisión, porque está claro o que di Martiño, isto ten que sair daqui decidido porque é o sábado, é urxente, imprescindible, toda a gaita. O igual, ou se vota, porque sancionar tampouco hai, non? Creo que non podemos facer de cada un dos pasos. Claro, pois favoramente podías líneas. A partir de unha que se solicite participación, transparencia e a defensa do bien común. Creo que ir a pedir cada un por separado. Como estou vendo isto, falo sin pedir a palabra. O que dixo Ledi foi tamén o que dixemos ao principio, nos decidimos eso porque nos pareceu máis plural, en lugar de facer, digamos, un eslogan que non entendades no sentido peyorativo da palabra eslogan, senón así que se queda. Se queremos decidir outra cousa non temos ningún tipo de problema, é dicir, o grupo relato está de máis un pouco baixo mínimos, facemos o que podemos, pero si creo que non hai ningún problema, porque se decide outra cousa, non temos orgullo de... Pensastes nunha posibilidad, quero dicir, nunha frase... Non, a única común é a que dixemos, a que vai en común para todos, que se recibimos un mandato dos veciños e da asamblea. Pois sacamos unha frase transaccional agora que se cambia. Fuera. Perdamos o tempo en cosas importantes, de verdade. O máis que era ayudar que diga unha cousa, que diga outra, se al final temos que decir todos o mismo, estamos perdendo aquí o tempo. E era tamén o mismo. Realmente, para unha chocada, de verdade. Por eso está bien, para la gente de argumentario, si le valiese añadir los tres valores en que en teoría representan cada candidato, lo pueden añadir en una sola frase para la fórmula de juramento y ya resuelven la situación. Estamos trabajando. Bien, pues nada, continúo. O punto 4 sería solicitud de asamblea en común de posicionamiento sobre convites nominais a sesión de investidura a máis dun posible grabación en streaming. Diron tres invitacións nominais. Entonces, eu podo dar a miña prima a do Ollo de Cristal ou podo dar a Ourense en común para que decida a quen quer invitar. Iso que foi o que fixemos. É dicir, non van a ir máis que 3 persoas. Arriba o galiñeiro. Arriba, porque vai haber, exacto, por cada concelleiro unha. Por cada concelleiro unha. Son 3 persoas, unha invitación de Martiño, outra invitación de Miguel e outra de mí. Non cabe. Está lle comendo a carcoma o palco. Teño medo que caiga, entonces... É unha metáfora. Vai a tasar el sobrepeso. Por eso. Sí. A ver, a proposta que había era que os 3 que entraran, que foran de Ourense en común, para gravar e proxectalo na praza e que fora quen quixera e velo na praza. E xa está, quero dicir, como non podemos entrar todos dentro, podemos estar todos fora. E tamén unha forma tamén de simbolizar que a apertura do pleno a cara fora. Antía pediu a palabra. A cualquier. A nivel de prensa, me preguntou Martiño esta mañá, a nivel de prensa non vai estar arriba no galiñeiro. Claro, vai estar abaixo. Entonces, si queremos que, si hai wifi, si hai conexión a internet, si queremos que alguén este abaixo grabando, eso podemos falar con prensa e non ten por que ir co convite dos de arriba. Non é... O malo é o plano, digo, porque toda a prensa abaixo vai estar en riba de nós, que ademais o decía do protocolo todo o tempo, que sempre os ten que votar para fora. Entón, imagínate que está Martiño neste plan, o mellor o plano é mellor desde arriba. Se está neste plan, o Martiño non pode pelexar aí coa xente, non? Desde arriba non se ve.
Home, vese depende. Bueno, depende. Os plenos se retransmiten todos por streaming xa na actualidade, o sea, a señal témola xa. O que pasa que iso sí que é un plano malísimo. Sí, é un plano algo chungo por ter outro, pero se Un plano fixo e... Sí, sale, tú abres a página web do Concello, os plenos os ves en directo, todos, non este solo. Emilio, sí. Que da igual, porque fora non vamos poder proxectar que se vexa ben, porque polo día, o proxector polo día non se ve, o rollo é escoitar, e con ese streaming se chega, non sei. De todas formas, ainda que se mira desde arriba, si se escoita, se chega, porque non se vai ver nun proxector. E se conseguimos unha tele, bueno, eso xa, claro. Na tele, bueno, todo mundo ten unha tele na casa, o que teña máis grande, tócale. A miña pesa moito, A miña pequena xa é outro tema. Pero eu creo que con tal de escoitalo, da igual. Alguén máis? Martiño? Digo por orden, primeiro vamos cos tres convites que hai, se hai interés de persoas que o digan, eu creo que o sorteo é o máis lóxico, non? Facer. Primeiro que se manifesten que lle interesa especialmente estar ali, pois se hai alguna persona que teña ese interés, e logo, se son máis de tres persoas, que se sorteen. E a segunda cuestión, se se puderan conseguir a presencia de dúas persoas de prensa abaixo, sería ideal. Unha delas, Martiño, se pode montar, logo creo que tens que marchar, non, Martiño? Sí, teño que saber do horario. Deixar montado, empeza ás 11, creo entender, o pleno, non? Creo, ás 11, sí. Todos empezan ás 11, o de Ourense tamén empeza ás 11, non? Non sei. O do sábado, sí, o deste sábado. Pois que chegar ali a empeza a montar, e logo outra persoa máis, que este creo que non pode estar o sábado, e Robert dixo que tampouco, pero unha persona máis con unha cámara de HD para logo despois o vídeo en boa calidade subilo. Sobre todo, pois, as intervencións, que poida cortar, que non teña que estar retransmitindo todo, pero que poida gravar, por exemplo, as intervencións, ou que poida ter un pouco máis de sustancia a hora de publicalo nos na nosa conta de YouTube. Un pouco máis. E comunicación se podía encargar abaixo de montar proxector, pantalla, equipo de son, coa wifi ou traspitán, que témola, o que dicía Martiño, de retransmitir dende os portais, aínda que non se vexa moito por se é unha mañá soleada, pero polo menos se escoita. Con un equipiño, montes ali o equipo, se está, el equipo témolo, non ten moito traballo. Votamos ou... No, eu só quería preguntar por o grupo de comunicación, como vamos a facer nota de prensa e todas estas cousas, o pleno empeza ás 11, sabedes máis ou menos canto suele durar esta historia? Unha hora? Por aí? Depende da guerra que lo saco, si lo saco. Vale, porque sería interesante ter a unha persoa un pouco encargada de anotar o máis importante que se fale e tal, para despois facer a nota de prensa. Ou en redes, tamén arriba, un dos que están arriba que se con redes, non? Esa persoa, bueno, pues algún dos de redes, hai que pedir algún, bueno, organizámonos, pero non sei se hai alguén por aí, está Xose por ali, bueno, telo en conta, vai. Que vai alguén de redes arriba, o palco. Telo en conta. Mavi? Sí, as tres persoas, os tres convidados. Digo que probablemente estemos bastantes que ao mellor nos apetecerá estar ali. Entonces eu non sei ao mellor se non sería conveniente deixarlle a opción a eles de que escollan. Ao mellor apetecelle pois, que este a súa parella ou o seu pai ou algo así. Claro, entonces, unha vez que non podemos entrar todos a tropel, estar todos, o do sorteo, pois bueno, vale, a mí fai mi ilusión, pero tampouco me vai a vida en eso. E ao mellor a persoa que vai ali, o sea, os concelleiros novos, igual lles apetece que haxa unha persoa especial para eles ali. Carlos? No, eu preguntaba se o tema da persona que pode estar abaixo grabando, se ten que ser prensa especificamente ou se lle dan o pase de prensa a cualquiera que chegue ali cunha cámara. O Rafa Reporter non tiña pase de prensa e grava. Pero o Rafa Reporter é o administrativo deles, igual ten el dereito por eso. Pero non ten pase de prensa. Pero nós non temos ainda administrativo. Si se decide, eu preguntei a Martiño, se se decide que se quere estar abaixo, mañá falase con prensa. De todos modos temos prensa tamén, que pode ir ali... Si, pode ir ao final. Claro, ao final, pode ir Lola, pode ir... Cualquera que teña un pase de prensa.
non ten que traballar, va. Dicía que, mami, a tua proposta que a mí me parece moi chuli, o que pasa que é incompatible coa idea que dicía Arcadio de que hubiera unha persoa de redes, porque se hai 3 convites, un deles ten que ser para equipo de comunicación, non? Para que este con iso. Entonces, Pero decía o de arreglar abaixo todo de prensa e o de arriba deixar. sí, pero de abaixo non pode estar... Sí, pero pode haber dúas persoas grabando e outro tomando notas. A prensa hai prensa e prensa. Pois sí, vale. Pero PSG non estarán os pasos moi contados, porque vai toda a prensa. Falámonos... De que nos poñan problemas, temos tempo. Penso que se pode falar. Bueno, de todos os xeitos, se vamos a estar vendo fora en streaming en directo, o traballo de comunicación se pode facer desde fora. O de prensa non. O de redes se pode fazer desde fora. Prensa non, por se acaso se corta en algún momento. Por exemplo, ahora isto non vai. Bo exemplo. Martiño? Nada, eu para dinamizar e intentar recuperar o tema dos grupos de traballo. Eu, o sea, se non se pode estar todos dentro, como di Mavi, e isto é unha cousa de Ourense en común, a mí habría persoas que me encantaría que estiveran ali, pero estarán tomando un vermú fora e van a estar igual de contentos, quero decir. E eu daría os 3 pases ao grupo de traballo de comunicación que o xestionen eles, e no caso de que é libre, ou que quede ali, pois non sei, pois sí que se sortee ou que faga, pero... Quero dicir, pero aí ao fin desas persoas que estén ali arriba é transmitilo de cara fora. O sea, arriba ou abaixo, onde estexa. Estar ali para mirar. E xa está, xa que non podemos estar todos, pois é preferible que haya un sitio libre e que se comunique para fora. Digo porque, que senón... Alguén máis? De público tamén estaría ben tentar o que di Antía de que estiveran abaixo. Sí, claro, pero quero dicir, reservar os tres postos para a comunicación que os xestionen eles. Se ao final poden estar abaixo e poden xestionar todo dende abaixo, pois eses 3 postos quedarían libres. O sea, se xestionará dende comunicación, sen máis. Que decidimos? Pois a proposta de Martiño, claro, deixar os 3 postos para a comunicación que xestionen eles. Unha vez saibamos tamén se poden contar cos pases de prensa ou non, pois xa xestionarán eles. Usted así, te pregunta iso? Imagínate, abaixo cantos poden estar abaixo? Igual, 2. Eu dudo moito. Bueno, pero se conseguimos 2, con Martiño co vídeo e Óscar Pinal en foto, xa non temos sitio para redactor. Entón, o redactor vai ter que subir para arriba. E entón, claro, e as outras 2 persoas que estén... Tratamos de 3. 3 pareceríamos ben. Que fale comunicación, que as necesidades que ten. Pero eu creo que sí. Pide 6 por si acaso. Intenta ver. Eu creo que un vídeo, outro foto e outro redes sería ideal. Pois quedan eses 3 para a comunicación e no caso de que se libren, pois sometes a sorteo ali, a xente que vaya aquel día, o que máis elegante vaya e xa está. Digo, pero reservalo para a comunicación, que é o importante, e se ao final conseguimos 3 postos abaixo, pois os que vayamos sorteamos e para arriba. Correcto. Miguel? Unha cousa, como estamos metidos nesta movida, outro día recomendounos que fóramos guapos, cada un que vaya como lle dé a gana. Pero eu... Guapos? Pero eu propuña unha cousa para tocar un pouco a moral xa o primeiro día. Non hai unhas chapiñas que pon eu son de Reza? Pois poñer aquí unha chapiña e dice eu son de Reza. E ir todos guapos, pero ca chapiña de eu son de Reza, que jode un pouco. Eres un artista. Falei comigo. Que pas de Reza aquí? Vale, entón este punto que é? Entón, este punto que se somete a consenso que se libre para as 3 persoas de comunicación e que no caso de que libren se sortean ali na entrada e xa está. Sí, veña. Sí. O da solicitude a relato da fórmula, non? Sí. Vale. Sí. Como outra posibilidade as 3 distintas, fixemos unha agora así un pouco rápido, que sería, conforme o mandato das veciñas de Ourense, a Asamblea de Ourense en Común, comprométome
a levar os principios de participación, transparencia, así como a loita polo ben común ao Concello. E, por imperativo legal, zas. Cumprimento do artigo 1.3 do Código de Ética Política. Nota 1, entrega das declaracións máis credenciais ao secretario do Concello antes do mércores 10 de xuño. Nota 2, valoración do Grupo de Traballo Comunicación e de unidade de pendurar na web as declaracións das concellerías electas. A ver, eu pido a palabra. O tema da... Sí, dasma, sí. O tema do 1.3 do Código de Ética Política di facer públicas cada ano, a comezar polo intre da súa toma de posesión, as súas declaracións de bens, renda e, no seu caso, de patrimonio. Este compromiso estenderase durante os 3 anos despois do abandono, calquera que fose a causa das súas responsabilidades. No caso das declaracións de bens, precisarase a porcentaxe de titularidade dos bens, así como a identidade ou iniciais das outras persoas cotitulares e o réxime de relación con ditas persoas sempre que exista consentimento expreso. O secretario do Concello pediunos outro día ás 3 que fomos que tiñamos que cubrir algo semellante, entón vimos a posibilidade de aproveitar esa documentación, por eso o tema de que o Grupo de Traballo de Comunicación vexa a idoneidade ou non de facer públicos esos na web. O sea, non hai consenso, é dicir, se informa, vale? Está nos documentos e se lle pasará ao Grupo de Traballo de Comunicación e o Grupo de Comunicación valorará se se pendura ou non se pendura. Me gustaba mesmo. Solo unha aportación que, aínda que valoren que non, o secretario vai subir estes documentos á web do Concello. Van ser públicos igualmente. Ademais, se van publicar na web do Concello. Non. O sea, facer públicas, no documento, no código ético está facer públicas. Pero facer públicas pode ser ensinalo aquí, ou subilo á web, ou sacarlle unha foto e enviárvolo por WhatsApp, quero decir, el procedimento ou sacar a comunicación. Obvio que vai non subir á web, xa están traballando, pero deciden eles. Estado de contas de Ourense en Común, con temas de campaña, retornos, gastos e máis info. Veñen aquí varios enlaces, non sei se hai que ampliarlos. No, eso xa está. Vale, continuamos. Vale. Punto 2 sería contratos relativos a microcréditos. Microcréditos, estamos ahora, xa presentamos o modelo 600, o cual están os microcréditos ahora mismo están legalizados pola Xunta, isto con vista a despois a facer a devolución cando nos retorne os cuartos da campaña. Entón, ahora único estamos enviando a aquelas persoas que non lle puden pasar persoalmente os contratos. Eso no que con respecto aos microcréditos. Despois, que máis? A parte legal xa está. Pois das doazóns, pero eso a cara a final de ano. Eso xa. Ben despois, non sei se está xa... Un terceiro punto que sería suscripción dun seguro de responsabilidade civil. Tamén, ese que despois se tronca tamén co do local, non? Sí, abaixo, no seguinte punto, sí. Un e outro, pois estamos dándonos un tempo hasta a seguinte asamblea, o do local, porque estamos ahora empezando a mirar así, pois algúns que estean máis aceitados, e o outro que era? Outro era o de... O outro que se mirou, temos un presuposto. O do presuposto, sí, que temos da axencia que nos pasara Martiño no seu día, pero, bueno, estamos tamén a expensa de ter a conta do partido, pasar os cuartos a conta do partido, entonces, porque haberá que colgar ese presuposto desa conta, non? Que ainda non a temos. Eso sería o de simplificación. Contas de partido, campaña e demais. O de simplificación, hasta que non teñamos os cuartos retornados a conta de campaña, non se pode. Está pendente eso todavía. Sí, vale, en encomendas. Outra, un engadido que acaba de decir. A ver, en canto ao local,
Non sei se vistes a acta da reunión que tivemos onte. No, non quedan as reunións. Ai, é verdade. Entón Non a puidestes ver. Vale. A ver, falamos da conveniencia, necesidade de ter local e todo isto. Sí, chegamos á conclusión de que efectivamente non podemos andar de nómadas toda a vida coas cousiñas. Entonces valoramos que tipo de local necesitaran ou vamos a necesitar. Unha das nosas propostas, para que o vayades pensando, cando presentemos xa locais que miremos, é o de ter un local que se adapte evidentemente aos nosos presupostos, que tampouco sabemos cales van a ser, porque ainda non sabemos o que nos vai dar o Concello, etcétera, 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 pero, bueno, algo que se nos adapte e o que lle podamos dar unha utilidade non só de sede de partido político, que poida ser como un local social, que se lle poida dar unha utilidade que sexa beneficioso cara á cidadanía, que se quere unha asociación facer un cursillo ali e temos a disponibilidade de espazo que poidan facer. Entonces, sería darlle un pouco de retorno deses cartos que veñen do Concello, que retorne tamén en beneficio da cidadanía, que non sexa un local pechado para nós. Era, ben, eso. Seguimos, sí. Eu teño aquí para finanzas tamén. Comentei outro día a Martiño, o grupo de corriente ardeu, que se utilizou uns 10 minutos, e entón decía para meterlo nos gastos de campaña, pero que fomos mirar nos costa 200 e pico euros o arreglo, o cacharro costou 150. A ver, 140 euros costó vale agora. Todas, é verdad que isto non o olvidei ben, todas as facturas que teñades e que ainda non me houberes pasado, pois pasade máis porque hai 90 días para pagar todos os gastos que se xan de campaña, entón aproveitar e meter eso como gasto. Entón, que facemos? Reparamos? Ou compramos? Si é máis caro reparar, o que consideredes pasade a factura a nome de Ourense en Común e vai dentro de campaña, porque campaña campaña fundimos. Eso pode ser un lema. Eu quero prometer con campaña fundimos. Por imperativo legal. Siguiente. Grupo de traballo de mediación. Dase conta do estado das encomendas. Primeiro, protocolo de sancións e expulsións de Ourense en Común. Protocolo de toma de decisións. Perdón? Protocolo de sancións e expulsións. Estamos traballando en pues sí. Estamos traballando en Tuvimos unha reunión a semana pasada do viernes e estamos traballando en ello, pero é un tema denso e nos vai requerir, non creo que vai estar ni para a próxima asamblea, sequera. Se hai máis xente para axudar, máis xente temos, pero non. Relato. Seguimos. No grupo de traballo de relato, punto 1, dase conta do estado das encomendas, preparación de propostas programáticas factibles de levar a pleno e ser asumidas pola maioría do mesmo, reactivación de mesas sectoriais. En proceso. Sí, moitas, bueno, en progreso, tema de selección, desenrolo de propostas, xa, bueno, Javier mandou algunhas, o que pensamos en traballar en dúas vías. Por un lado, sería seleccionar aquelas propostas nas que coincidimos co resto de grupos políticos, xa que agora todos queren facer auditorías, participar e todo eso, pues, bueno, verse, oye, xa que temos algo en común, pues vamos con eso, non, para diante. Despois, as que sexan máis de emerxencia social, máis necesarias, hai unha pequena selección, ainda non a debatimos, pero está na rolda, así que podes ver. Das mesas técnicas, pois pensamos en facer un calendario. No grupo de traballo de acción directa pensamos que estaría ben que se integrase por relato de apertura, porque como a apertura está cos barrios e non coas mesas sectoriais, os dous a vez, non? Para ver as propostas dos barrios e as propostas das mesas. Eso, que se integre por as dúas partes. Así un pouco en resumo era así eso, non? Non sei se me deixo algo. E despois está o do, non sei se nos preguntastes polo tema do baloncesto e o tema de reta. Venga, no seguinte punto é posicionamento programático con respecto primeiro ao COP ACB,
E segundo, a Casa de Red. No, hai valoración creación dun GT de acción directa. Eso acabo de comentar el Laura. Propoñemos que sexa un grupo creado a medias entre relato e apertura para ter as propostas das mesas sectoriais e das asambleas de barrio. Baloncesto. Bueno, non é máis complicado. Sí, o de grupo de acción directa. Sí, home, hai máis cousas aquí. A conclusión a que chegamos é que, por unha parte, remitímonos ao programa. No programa sae que toda vez que se dé un orzamento, axuda, subvención, chamémoslle como sexa, unha empresa privada, que ten que haber non só que esa empresa privada se comprometa en todas as súas accións dar, por exemplo, traballo digno aos seus empregados, ter unha política igualitaria no seu comportamento como empresa, todo ese tipo de cousas que hai no programa, e despois o tema do retorno á comunidade, á cidade, ás veciñas, etc. Bueno, o que nos parece que o COP pide, pero non explica ese retorno. O único que presentan, ou que está circulando por aí agora, é como un estudio de impacto socioeconómico, de que ter un clube na ACB reporta moito diñeiro en xeral, pero accións concretas específicas por parte da empresa, da Sociedade Anónima Deportiva, non as coñecemos. Por lo tanto, gustaríanos coñecelas para saber se estamos a favor de darlle, eu non sei canto diñeiro é, pero, bueno, é unha pasta. Non sei canto exactamente, pero é moito. Entre 400 e 800, non se sabe, depende. Eso por unha parte. Despois, a segunda reflexión que facemos é, quizáis, aínda que nos expliquen todo eso, e que nos parezca incluso ben, si nos parece máis convinte dedicar esos cartos a outra cousa. É dicir, en lugar de darllos ou, bueno, facer unha inversión nun clube profesional de baloncesto, pois a outras cousas, como pode ser, pois, o que sexa, un comedor escolar ou outras cousas máis necesarias para que nos consideremos máis prioritarios para a xente. Eso é o que pensamos acerca do COP. Vale, e iso hai que darlle unha resposta ou... Sí, hai que votalo. Antes no día do pleno, viernes. O viernes. Pero iso que para o día sábado? 14. No, a ver, eles o viernes teñen que ter a primeira resposta, despois poden negociar coa CB para que lle amplíe un pouco o plazo en caso de que o Concello dé unha resposta medio afirmativa ou... Eso é como explica o documento que mandaste. Pero que se había posibilidade de que sí, que lle dan 15 días máis, porque o viernes hai que respostar. Sí, para o día 14 teñen que ter a resposta. O que pasa é que xa no posicionamento da reunión que se tivo, tanto o PP como o PSOE dixeron que iban a apoialo, co cual xa teñen garantido a maioría suficiente para ir adiante, para ter o presuposto. Eso dalles unha seguridade, inda que eso teñen que facer de unha forma máis estreita, máis... para poder eles pedirlle a CB eso, aplazamento para poder buscar tamén o avalista, porque son máis cartos que os 700.000 máis ou menos que están solicitando o Concello. E, por outra parte, tamén temos que Democracia Orensana xa se posicionou tamén en contra, e nos estábamos esperando o que decida a Asamblea. O único que eu plantexaría é que se nos poñemos en contra, explícitamente, votamos con Democracia Orensana en contra. E votamos en contra do PP-PSOE que neste momento están a darlle a posibilidade ao COP de ter eses cartos. Despois habería outra posibilidade que se absterse, que tamén podría estar basada no xeito de que tampouco temos toda esa información de como queren revertir ese investimento na sociedade, inda que eles dixeron que polo pouco tempo que tiveran ainda non puderon implementar un programa, poñelo en coñecemento dos partidos para saber como se podría facer, pero a miña sensación polo que dixeron eles nese momento era que noutras experiencias anteriores que fixeran plans cos colexios e demais, con clinics, visitas e demais, tampouco lles debeu de ser moi satisfactorio. Eles están traballando máis no tema profesional e na súa canteira. Sería un pouco eso. A ver, José Antonio. Eu, con respecto ao que comentaba antes, porque teño aquí, porque me preguntara Xulio sobre o informe ese que anda rulando sobre o impacto, eu non sabía, me mandou Xulio outro día, entonces o que lle contestei, boa noite, estou lendo o informe, pero antes de nada dicirche que tenden, na miña opinión, errores metodolóxicos importantes que poderían influir nos resultados. En principio,
Hai eivas na mostraxe, tipo e proceso seguido. Tamén os instrumentos empregados por non ter datos de fiabilidade ou validez, así como de presentar resultados da mostra deste estudo sobre outro estudo da ACB, que está sesgado. A proxección do gasto non me convence ou como se pode distribuir esa riqueza xerada fora da propia organización do evento. Aí non aparecen tampouco os gastos que xeran todos esos eventos, e gastos, por exemplo, como vandalismo e outro tipo, co cual me parece demasiado inflado ese retorno. Bueno, eso é sobre o informe que aparece, que é do Breogán, non sei. O informe que dan eles non diron ningún informe. Eso foi o representante do PP, Mario Guede, que se supón que vai ser concejal de deportes e que foi fai anos, e mostrou o seu proxecto do que fixeron outra vez, que eran uns convenios con colexios onde os xogadores iban ali e tratar de revertir nos nenos. O único punto que non dixeron é que ten un pouco de reversión no comercio local, que cando viñen aquí equipo importante, a mellor ven xente de Vigo, de Pontevedra, así, pero son un día ou unha tarde cada 3 meses, viñamos, no caso. Martiño? Bueno, eu fan unha reflexión, o sea, que non é miña, que é dos medios, e na tertulia da Radio Nacional díxose que a primeira imaxe das 4 organizacións políticas que van ter representación institucional no Concello, a primeira imaxe xuntos non foi para falar do 23% de exclusión social, nin para nada, foi para falar da CB. Entón, eu xa poño riba da mesa que fallaron os mecanismos internos dentro do Orense en Común para ir a esa reunión. Eu, de feito, sei que te chamaron a última hora e movimos Roma con Santiago para que puderas levantarse acta. Non, sobre todo por esa celeridade que tiñan eles de... Claro, pero é que igual a súa celeridade nós tiñamos que dicirlle non xogamos ao que vos xogades e non deberíamos haber ido a esa reunión, porque non é algo urxente para Ourense cando tal. E eu simplemente, bueno, compartindo estes días, e vos recomendo unha entrevista que lle fixeron o presidente de Cáritas coas demandas e as necesidades que está tendo dando de comer a 200 persoas diarias, o pago que lle está facendo o Concello, etc. Entón, comentabas ti agora o coste de oportunidade que pode ser eses cuartos e demais. Nós temos unha base que é o programa e en base a ese programa, si chega algo novo que está posto no programa, estupendo. Si é como neste caso, nós temos unha folla de ruta marcada e nesa folla de ruta, inda que non sexa unha oportunidade mediática, pois habrá que perdela, pero un pouco en coherencia co que estamos defendendo. E non sei cal pode ser a postura nese pleno. A tía? Eu simplemente eso, o fío da coherencia que falaba Martiño, eu recordar que durante a campaña en varias entrevistas, algún debate e tal, se nos preguntou por ese tema e tajantemente a palabra foi non, nunca. Non entrando a valorar se se revirte ou non se revirte un pacto económico. Entón, bueno, pois a min personalmente varias persoas me preguntaron acerca do tema, mira que dixestes, que tal, Eso de onde dije Dico, digo Diego, se empezamos por aí xa, pois a credibilidade vai... Xa son políticos profesionais, se nos pode... Sigo a liña da vosa, tamén primeiro manifestarme totalmente en contra, porque considero que é unha empresa privada. Outra razón pola falta de transparencia desta empresa privada, non se sabe nin quen son os accionistas. Van investigando por aí a ver quen son os accionistas e, bueno, lín na prensa que o Concello ten o 23%, que a Diputación ten outro 23% e do resto dei con 3 accionistas, nada máis. 2 constructoras e unha empresa de transportes. Dar axudas... Que así teñen. Sí. Por iso, é dicir, que poñan eles o diñeiro que a súa empresa... E ademais un argumento que utilizou Gavilanes na reunión e que lín na acta que dice que, bueno, que se consigue estar na CB as accións se revalorizan. Hombre, pois se eres propietario, pois dillo aos teus propietarios que invirtan, que se vai revalorizar as accións. E seguindo este argumento, eu propoño o Concello que venda as accións, aproveitando que estamos na CB. Sí, pois iso é o que deberíamos facer, xa que se van revalorizar, vendámoslo. Non, é que non debería, dicir, foi un rescate que se fixo no seu momento. É o momento de venderlas.
Sí, bueno, recordando o que desta xente, pero ademais é eso, que aparte de que dixemos que non, aparte de que é unha empresa privada, aparte da opacidade, pois e aparte do problema que temos da xente que está pasando moi mal no Concello, creo que a coherencia nosa sería votar que non, pero ademais leválo moi ben argumentado e desmontar ese informe que nos presentan, que non nos tomen por idiotas. Ademais vai ser a nosa primeira intervención que vai ser sonada e creo que o noso traballo debe ser eso, pedagóxico, como falamos desde o principio, e explicar a xente moi ben por que non vamos a apoiar dar cartos para unha empresa privada. E agora que o de Xosé xa se sale, vamos, se nos podemos desfacer del 23%, adiante, compañeiros. Alguén máis? Bueno, no, hai que votar, non? Sale a posición. Bueno, hai unha proposta de consenso bastante clara que non apoiar, non? Eu creo que hai algunha persoa que queira, non? E despois, en esa posición no pleno, votar que non ou absterse. Entón, a proposta é votar que non e vou facer igual proposta. Alguén bloquea votar que non e argumentalo, como di Carlos, que se encargue Xosé de facer un argumentario, bueno, Xosé, o grupo de traballo de relato, de facer un argumentario potente de por que non. De por que non de atacar o copo? Non. Mira, por decir que non, vamos, estou sí que de acordo, pero tamén para os próximos anos e tal, decir que non, ou argumentar que non este ano por isto, e outros anos, que se cumplen certas condicións, pois o mellor que se podía dar. Pregunto. No, a proposta é incluso vender as accións que ten o Concello. Pero decir non radicalmente para os próximos anos. Aproveitar que acaba de subir a CB, que se van a revalorizar moitísimas accións para gañar os pasarcas públicas e invertirlos noutras necesidades. Creo que non vamos a topar ese problema tamén por fútbol. No, o fútbol deixaron non caer. O fútbol deixaron non caer, non? Porque non estaba na primeira. Claro. Martiño? Nada, eu creo que sí, que eu polo que recollín que a postura máis ou menos mayoritaria é esta, de non dar apoio. E concordo moito coa proposta do Carlos de facer moita pedagogía, explicarlo moi ben, porque hai moitísima desinformación sobre esta cidade. E acompañar, ademais, a intervención de carácter pedagóxico coa exixencia como accionista da Sociedade Anónima Deportiva, coa exixencia en pleno municipal a través dunha moción que se pudera presentar por parte do Grupo de Ourense en Común, coa exixencia de transparencia, tanto desde o punto de vista, como apuntaba Xosé, de coñecer quen conforma o resto do accionariado a través dunha xunta de accionistas. Non sei se, disculpademe a desinformación, non sei se se convocan xuntas accionistas ou non, tanto nese sentido como no sentido de que, se por maioría do pleno sae a apoiar economicamente ao COP, agora na ACB, que se dean conta de todos os informes necesarios de o que comentabades agora, de como poder revertir en beneficio socioeconómico da cidade a presencia e que se darán a coñecer públicamente esos informes, non? Tamén, sobre todo porque se vanlle dar o presuposto, porque teñen maioría, o que faría é tamén ese control, unhas medidas que teñan que adoptar para recibir eses cartos, porque dentro dun ano, se conseguen a permanencia, van precisar outra vez de cartos, e que fagan un plan de viabilidade, porque entre 400 que dicían do Concello e 400 da Diputación querían ter un millón de presupuesto, prácticamente que eles non teñen ingresos. É todo das arcas públicas. Aparecen un pouco que, de alguna maneira, aparte de que fagan unha implicación na cidade co tema do baloncesto e que podan poñer en valor eses cartos, pois que tamén se movan eles de alguna maneira para que non se xa isto sostelo entre todos e que unha empresa privada ten que gestionarse la mesma e ter os seus propios formas de financiamento. Digo, solamente, que non falei ata agora e tampouco quería falar deste tema, digo, pero creo que hai xa algo que igual non precisan nin do apoio do Concello. Por lo que escoito e leo nos foros, digo, xa parece ser que teñen atado bastantes cousas desas, tanto de patrocinadores como do aval con algún banco. Entón, igual, nin sequera se precisa do Concello.
Pero bueno, pero a mí me parece interesante de aquí sacar unha proposta xeral para que se dá unha situación así de calquera entidade teñamos un posicionamento. Eu estuve fai uns días co presidente do frigorífico do Morrazo, que ascendeu, e, bueno, e ali hai moita xente en que os sigue, e, bueno, cando salen fora e tal, pues falan polo frigorífico, Morrazo, Cangas e tal. E nos comentaba, pues, o presidente que pediron, pues, o apoio de moitas empresas e casi todas, pues, dixeron que sí, pero, pues, había unha en que lles dixo que non, que era, pues, Estrella Galicia, tal e que cual. Bueno, pues simplemente, por dixo, pues Estrella non nos apoia tal, e ora resulta que prácticamente en Cangas descendeu brutalmente o consumo por de Estrella e aumentou exponencialmente o consumo por de Mau, que é outra cervecera que os apoia. É unha reflexión. Bueno, non nos metemos por eso. No, bueno. A última quenda, Rubén. Hai alguna quenda máis? Alguén que quera falar? Algún máis? Non. Quedan dúas quendas. Rubén, primeiro. Sugeriría que a la hora de pedir control y control de cuentas a las empresas vinculadas al concello, normalmente porque se les está pagando, tener un ojo puesto en las subcontrataciones. Porque ellos pueden firmar un contrato de buenas prácticas salariales y contractuales, pero saltárselas a la torera en tanto en cuanto hagan una subcontrata. Nada más. Martiño, para rematar. Eu, así como antes dixen unha cousa, agora digo outra, a min gusta o básquet. E quero decir, así como hai que facer pedagogía de por que decimos que non e demais, tamén é importante que hai moita ilusión posta no proxecto e hai moitísima xente que leva traballando a reo, coñezo incluso xeareiros covistas que non están de acordo coa financiación pública e demais, pero tamén, que quero decir, que tampouco se proxecta a imaxe de que Ourense en Común Claro, por eso decía antes Vale, o sea, antes dixen unha cousa e eu digo ao contrario. Que a mí xa me gustaría poder pagar yo COP, que estive na CB e ir todos os días a velo, pero non...